Novo movemento no escenario político de Poio. Hoxe Partido Socialista e Avante Poio anunciaron que irán da man nas vindeiras eleccións municipais. As persoas que integran os dous partidos están comprometidos nun proxecto global de futuro para Poio. É dicir, é importante, non estamos a falar de fichaxes, estamos a falar de configurar un futuro e configurar un proxecto en común. Estamos a falar de generar un proxecto gañador en común. Dende as filas socialistas, Gregorio Agís, que encabezará a candidatura, asegurou que foi sinxelo chegar ao acordo presentado esta mañá, unha decisión coa que queren afrontar o que xa ven como un cambio de ciclo no concello. Estamos nun contexto onde Poio quere ser o referente político donde o Partido Socialista quere ser o referente político de Poio e creemos que para eso temos que configurar un proxecto moi potente, un proxecto onde quepan todos, un proxecto integrador, un proxecto forte e para eso necesitamos contar cos mellores, necesitamos contar con persoas capacitadas, solventes. Tras meses de conversas, a coalición foi avalada onte pola Asamblea de Avante Poio. Segundo Silvia Díaz, o acordo permitirá elaborar un programa máis ambicioso. Unha fórmula que sabemos que é inédita, pero que tamén pensamos que é necesario afrontar este novo escenario político con valentía, con audacia e con unha fórmula que sexa capaz de permitir que poidamos seguir transformando este municipio. Díaz asegurou tamén que a súa formación non renuncia a un dos seus principais compromisos, estar ao servizo da cidadanía. Neste mandato entre Avante Poio e o PSDG-PSOE conseguimos sacar adiante moitas iniciativas, conseguimos darlle solución e desbloquear a cuestións que estaban moi enquistadas, cuestións históricas que había que resolver. Agís e Díaz estiveron acompañados na presentación desta coalición por representantes da coordinadora de Avante Poio e do Partido Socialista. Entre eles, o líder provincial David Regades, que cualificou o acordo como unha oportunidade para Poio.